O almorzo non é como todos os días. Hoxe é xornada de portas abertas e a primeira en achegarse ao Centro de Maiores de Trabada é a alcaldesa en funcións. Penso que foi unha luchadora desde que naceu hasta hoy. E sigue sendo cercana, traballadora e buena xente. Hoxe puidemos comprobar o ben que están todos os residentes desta residencia e os nosos veciños que hoy decidiron achegarse aquí. Eles mesmos poden comprobar o contentos que están aquí os usuarios da residencia e, como non, o bon trato que teñen, a boa calidade do servicio. Del xa se benefician unha decena de persoas. Son aquí do campo da iglesia, eu estou de cerca. Vou e viño á casa cando quero e estou moi ben, moi contenta. Médicos é todo cerca, que mellor vamos estar. É un centro adaptado e aberto. Os usuarios poden entrar e sair del. Estou a 1 kilómetro da casa tamén. E vou a miña casa cando me apetece, que me leva aí un primo meu e ben. Sí. Os veciños de máis idade ven aquí o seu fogar. Todos veciños e amigos, todos. Colaboramos moi ben. Isto foi a nosa salvación para a vellez. Funciona como residencia e centro de día. Isto era moi necesario aquí, moi necesario, porque os vellos vamos para vellos, que non vamos para novos, non é verdad? Que temos fillos, hoje non se pode contar moito con eles, porque se tenen que perder o traballo por me atender a min, e o mellor medio ano, un ano é perder o traballo. O prazo para solicitar praza continúa aberto. Poden facelo a través dos servicios sociais do Concello ou a través dos servicios sociais da Diputación. Como sabedes, este é un servicio xestionado entre as dúas administracións máis cercanas aos nosos veciños, Concello e Diputación. O centro recibirá a vindeira semana 12 novos veciños de Trabada e outros concellos da Mariña.